O primeiro paso sería limpar os tomates. Teremos que limpar os aguacates. Despois de pelar os aguacates, teremos que cortar os paus de cangrexo en cachos moi pequenos. O seguinte paso sería cortar os tomates previamente pelados. Partimos o aguacate á metade para extraerlle o oso e despois partímolo en cachiños moi pequenos. A continuación, extraeremos o atún do recipiente para esfiñespalo en anacos máis pequenos. Procedemos a esfiñespar o atún. Para facer a ensalada utilizaremos un molde desmontable para proporcionarlle unha forma redonda. A continuación, engadiremos a primeira capa de paus de cangrexo. A seguinte capa sería botar o atún. Faremos o mesmo proceso co aguacate. Por último, botaremos o tomate. Antes de repetir o proceso das capas, botaremos unhas gotas de aceite e crema de Módena. Poñeremos os espárragos formando unha estrella. E por último, colocaremos as noces entre os espárragos. Para rematar, bañamos a ensalada en crema de Módena. Por último, retiraremos o molde.